Comezamos. Ola, boas tardes, grazas por acompañarnos neste comezo da tarde sempre necesitado de público, logo imos enchendo a base de calidade e esforzo. Sobre todo de esforzo. Ben, a idea é comezar a tarde presentando esta non primeira biografía existente, pero primeira biografía sobre Roberto Vidal Bolaño que sae no momento en que se decide dedicarlle o Día das Letras Galegas. A falar de Roberto Vidal Bolaño, para min, lévame a pensar nunha fotografía que teño na casa na que aparecen Roberto, na que está tamén Uxíono Boneira, nun Galeusca, nun dos primeiros en Donosti, e prodúceme unha certa extrañeza de xente coetánea coa que falaches, coa que conviviches, que de repente atopas que se lle está dedicando o Día das Letras Galegas e que de algún modo pasa a formar parte institucional da historia da literatura ou das artes galegas, non? Entón, nesa medida, ti eres outro coetáneo del, pero que ademais tiveches, pois probablemente moita máis relación con el da que tiven eu, que coincidín moito na Compostela do final de século con el, pero probablemente non como a ti. Eu preguntaría, antes de nada, por esa proximidade ao personaxe, e dúas, polas dificultades que pode entrañar, ou non sei, a certa sensación especial que pode producir o estar escribindo pensando na historia dun personaxe co que compartiches probablemente copas máis dunha vez. Sí, copas sí. Non sei se me escoita, sí? Vamos. Como se me escoita, podedes aproveitar e achegarvos para que se me escoite millor. Bueno, nas dúas preguntas había unha, primeiro da proximidade con respecto a él, e a miña historia con Roberto ten o seu aquel singular, porque sendo eu media vida crítico de teatro, digamos que a nosa relación particular empezou con certas tiranteces, non? Porque non sempre coincidíamos, as miñas primeiras críticas sobre espectáculos del pois non lle gustaron tanto como eu esperaba, e sin embargo a partir desa especie de tensión que houbo foise cimentando aí unha amistade que tiña que ver tamén con que os dous fomos mirando o teatro dunha maneira máis parecida, ou eu fume aproximando máis a maneira en que o miraba el, non? E a partir de aí sí que houbo, digamos, unha certa complicidade que eu chamaría intelectual, non? E unha certa complicidade vital que estaba por debaixo. Tamén en parte porque eu pensaba que si tiñamos que escoller de sempre un autor de teatro galego, e eu a veces estou por decir que incluso sin utilizar a palabra teatro ou sin utilizar a palabra dramaturgo, Vidal Bolaño creo que é un dos grandes escritores do século XX galego, sin especificar que de teatro. Si xa especificas que de teatro, entón a súa importancia é maior. Entón sempre pensei que si tiñamos que escoller a un, pois creo que Roberto era o ideal. Bueno, non o dixen antes, esta obra sobre Roberto Vidal Bolaño escribe a Camilo Franco, que aparte de coincidir con él en Compostela, como ven de contarnos, pois é tamén escritor, un dos máis recoñecidos críticos teatrais galegos, e por tanto me estás poñendo nervioso. Naturalmente discutido e a veces vilipendiado, etcétera, etcétera, como corresponde a calquera bo crítico. Que se apellide Franco. Tamén. Pero bueno, en todo caso, aquí nesta obra o que faz é unha mestura curiosa entre vida e obra. Podías falarnos un pouco da originalidade do modelo que seleccionas, porque aquí a biografía
é un apartado pequeno e logo, digamos que se estende e toma cartas de natureza no ámbito da súa obra como dramaturgo, como actor, como Xa. etcétera. Bueno, hai unha frase por aí que dice que a mellor biografía dun escritor é a súa obra, non? E eu, como copio todo, copiei esa frase para explicar a vida de Vidal Bolaño desde as obras. Entón, o que se fixo, o que fixen foi escoller as que me parecían que eran as 10 obras principales de Vidal Bolaño, como unha especie de decálogo, e por outra parte, porque tamén me parecían que eran as que tes que coñecer de maneira imprescindible, é dicir, se te aproximas. Así que as coloquei, digamos, na súa trayectoria, é dicir, biográficamente, cronolóxicamente, e a elección, en realidad, a selección está moito máis afincada non sei como, digamos, na segunda parte da súa trayectoria, é dicir, menos nos inicios de Artello e moito máis claramente cando montou o Teatro do Aquí, que me parece que é a parte máis interesante e aquela que ten tamén máis enganche co público contemporáneo, e a partir de aí, é dicir, a partir de explicar como eran as obras, como foron montadas, o que se vai explicando é algunhas particularidades da vida de Vidal Bolaño que teñen que ver, que están relacionadas con como facía el o teatro, porque en certo modo é dicir, cando falamos de escritores de teatro temos que entender a diferencia que podemos ter con outros personaxes ou con outros escritores do Día das Letras Galegas que son netamente escritores, e que hai algo que non é tangible para o que estamos agora, que como explicas ti como era o espectáculo. E tendo en conta que en ese aspecto Vidal Bolaño era un escritor moi práctico, é dicir, ele escribía para representar, moitas das cousas que escribía tiñan máis relación co que se iba a ver que co que estaba nese momento no texto. Entón, por ese lado, creo que era importante para explicar as obras, explicar un pouco como se produciron, non? E como era o contexto do sector teatral que el contribuiu de maneira decisiva a poñer en marcha, e como influía, como iba influindo. É un contexto moi determinante sobre o tipo de obras, sobre o tipo de representación. Sí, está intentado explicar un pouco cal é a liña de tempo que sigue Vidal Bolaño e por que monta aquelas obras. E tamén, en certo sentido, tamén está intentado explicar os xiros que foi dando a súa carreira e cales eran as intencións desde un punto de vista especulativo, desde outro punto de vista máis experiencial, polo que el contaba. E se tiveses que quedarte con unha das súas facetas, das múltiples que coinciden en él, que confluyen en él, con que te quedarías ou en que pensas, en que aspecto crees que houbo aportacións máis importantes pola súa banda? Pois eu, a verdade é que non podería quedarme cunha sola, porque para min o traballo de dramaturgo e director está tan compaxinado en Vidal Bolaño, porque traballaba coa súa propia compañía, e porque no fondo creo que non lle gustaba que lle dixiran os textos outros, é dicir, el pensaba para a escena e era un escritor de escena, e polo tanto eu creo que non se sentía cómodo con outras direccións. Eu creo que aí hai unha combinación que, por outro lado, poderíamos entender como un resultado de un pensamento escénico que é moi contemporáneo, que esa combinación de autor teatral que non necesariamente é só quen pon as palabras, non? Porque en ese aspecto eu creo que, aínda que Roberto é un autor de texto, creo que tampouco era o determinante para él, e que o determinante de verdad na trayectoria de Vidal Bolaño é contar as historias, non tanto poñer as palabras como poñer as historias, e en ese aspecto eu creo que era un director que era consciente do papel do director e que explicaba casi sempre que ao final, se hai que tomar unha decisión entre quen escribe e quen dirixe, debe mandar quen dirixe, non? E esa combinación é a que me parece máis destacable, porque por outro lado tamén é a máis extraña desde o punto de vista das figuras que puido dar o teatro no século XX, puido dar o teatro galego, ou tamén é moito máis rara se a comparamos con calquer outro tipo de escritor, que ao final escribe, é corrixido, corrixe el, e non ten a necesidade, nin ten tampouco esa especie de proba do algodón que, bueno, isto agora ten que ser contado por xente, non? Esa combinación de autor e director eu creo que é única no que levamos dos Días das Letras Galegas desde hai 50 anos que van, non?
este aspecto do dramaturgo que escribe sobre todo pensando en el mesmo e na interpretación, quizá iso que plantexa logo é algún tipo de problema, digamos, na normalización do seu texto cara á publicación e a lectura. Non sei se estivestedes, bueno, están os compañeiros de Positivas preparando as obras completas e imagino que aí hai unha necesidade dun traballo Sí, bueno, polo miúdo. a cuestión por ese lado é que, claro, Roberto traballaba para o escenario, non traballaba pensando no bonito que iba a quedar o texto, nin no perfilado que quedara literariamente. Non era esa a súa intención, non sei se é que tiña pouca paciencia ou en realidad tiña máis cousas que facer. E eu creo que sí que estaría ben aproveitar o Día das Letras Galegas, que é un autor teatral, para explicarlle a xente que o texto é unha parte, non? E que cando lees a Vidal Bolaño, perfilado ou como lle queras chamar, ao final tens que pensar en escena, pensalo solo como texto, e hai textos de Vidal Bolaño que literariamente están ben construídos, narrativamente son eficaces e teñen todos os matices, pero ao final eu creo que hai que invitar ao lector sempre a que pense en escena, a que pense en xente, en personaxes, os que queira inventarse, dicindo esas frases, seguindo esa acción, porque senón eu creo que non acabamos de completar o que supón ser un dramaturgo, non? Non é... O Día das Letras Galegas está sempre moi enfocado ao textual, non? E o libreiro, e a maneira... E, sin embargo, creo que neste ano teríamos que facer o esforzo por encontrarnos cos libros de Roberto e ao mesmo tempo intentar sacar deses libros as obras que Roberto escribiu, non? Que xa sabemos que nunca se completa o teatro se non se representa, e hai máis complicacións para representar seguramente que para leer, pero creo que o lector debe dispoñerse dunha maneira diferente a que se dispón cando lee narrativa. Debe dispoñerse igual a que lle conte unha historia, pero a maneira en que lla van contar é diferente, intentando incluso apreciar como avanza a historia desde os diálogos, non? Que eu creo que esa é, no caso aparte de Roberto, que facía dialogar moi ben os seus personaxes e con bastante mala baba en moitos casos, é dicir, creo que é unha historia que se vai construindo e que é animada para o lector de ler. E a representación das obras, a marxe da calidade, tamén está condicionada, digamos, pola vixencia ou actualidade dos textos. Probablemente a época que lle tocou vivir a Roberto Vidal Bolaño faga que a súa obra neste preciso momento teña moita vixencia aínda. Non sei cal é a túa opinión sobre a vixencia da obra de Bolaño, de Vidal Bolaño, para levala ao teatro agora. Total, claro, pero, a ver, estad atentos que vou dicir unha barbaridade. Por favor. O sea, toma de nota. Ahora vou dicir unha barbaridade, entón convén que tomedes nota do momento en que se pronuncia a barbaridade. Eu creo que si seguimos as crónicas do país me refiro a Galicia, non o periódico ese que publica Prisa, casi seguro que se collemos a trayectoria completa de Vidal Bolaño e leemos as súas obras cronolóxicamente, non encontraremos ningunha interpretación literaria millor de Galicia e do que lle pasou a Galicia desde 1970 para cá. E se collemos, non sei, desde Bailadela hasta Animaliños, veremos que hai un cambio na súa maneira de ver, hai un cambio no argumentario das historias, pero o que é máis importante, hai un cambio de foco que el fai desde unha Galicia simbólica que estaba inquieta por inventarse hasta unha Galicia que se enfrenta a sí misma con certo desencanto, non? Como, bueno, todo o que pensamos daquela non se cumpliu e a realidade que temos agora é menos ilusionante, é dicir, é como se nos prometeran esperanza por 15ª vez e xa estuveramos cansados desa mesma promesa permanente. Non sei se esa trayectoria era consciente pola súa parte, cando les máis veces dache impresión de que sí, de que había algo na súa escolla dos argumentos que podía parecer
que se debía a algunhas necesidades escénicas que el tiña como propietario de compañía, pero logo a liña que trazaba, claro, dá en pensar que el puña os ollos en situacións moi determinadas da realidade galega, é dicir, tampouco era un autor que probablemente o desencanto para moitos que estiveron na transición e antes nunha loita cultural, pois probablemente o desencanto xa chegou hai moito tempo. Sí, bueno, probablemente lo viu máis rápido, non? Pero despois eu creo que hai unha fotografía de Galicia que el vai facendo. O que non sei, por certo, é onde estaba a animalada, porque todo iso parecíame moi coherente e non vía animalada. Pero tú porque eres botipo. Pero verás Paco Macías como me pon cando baixe, xa por non falar de Belén. Entonces, non, quero dicir que ao final incluso vou decir outra animalada, e esta é para faltar, porque eu creo que hai moitos novelistas hoxe en Culturgal, eu creo que é difícil encontrar incluso na novelística galega dos últimos 25 anos unha descripción tan coherente e unha trayectoria tan coherente coa historia do país e coas historias que o país xenera, porque creo que son dúas cousas diferentes. E no caso de Vidal Bolaño, creo que habría que ter en conta que el, a súa vocación definitiva era facer un teatro que se pudera chamar galego, non só polo idioma, que tamén, pero tamén porque estuvera alimentado de historias propias do país e que o país pudera entender que iban dirixidas a él. E non me refiro que pudera entender de maneira que, bueno, isto é teatro galego, non? Estaba dirixido a construir un teatro para as maiorías galegas cando se formaran, non? O sea, cando a promesa de esperanza se volvese realidade. Esa vontade nunca desapareceu, transformouse porque eu creo que en parte el entendeu que a medida que cambiaba o país ti tiñas que ir cambiando de linguaxe, e en eso, e volvo á barbaridade antes, creo que foi el moito máis consciente da realidade do país que unha gran cantidad dos novelistas que buscaron historias para contar, e incluso, dito así, creo que foi máis eficaz encontrando os argumentos que daban a chave do que estaba sucedendo, non? Especialmente nos seus últimos 10 anos de escritor, creo que foi dando casi todas as claves do que estaba pasando en Galicia sin necesidade de estar recordando a xente que eso estaba pasando, non? Hai un aspecto tradicionalmente fundamental na celebración do Día das Letras Galegas, que é a oportunidade que presenta para achegar aos novos a ese autor e a esa obra. De feito, eu recibín xa varias preguntas de mestres e profesores sobre o particular. Ti como enfocarías a chega dos nenos, dos escolantes, das distintas etapas á obra de Roberto Vidal Bolaño? Sí, aí posme nun compromiso, porque lévome fatal cos críos, non? Sempre se asustan conmigo. A ver, eu creo que a primeira maneira de que os críos se acheguen a Vidal Bolaño é a maneira natural, é dicir, teñen que montalo, teñen que representar a Vidal Bolaño. Creo que no abanico de obras de Vidal Bolaño hai escenas, fragmentos suficientes como para chegarse a él primeiro desde a necesidade do lúdico, non? E logo, casi me parece difícil que haxa un xénero máis fácil de traballar con el nos colexios que o teatro, porque incluso necesita dun exercicio colectivo, é dicir, debe participar todo o mundo, así que por ese lado eu creo que sin meterme na libertade de cátedra a maneira máis fácil é que o representen, é dicir, non que o lean, sino que collan os seus textos e que cada un faga con Vidal Bolaño un pandeiro, que me parece que incluso a él lle gustaría esa idea. Hai algún tipo de escola que perdure na súa liña, na dramaturxia ou na escena? Me están dicindo que non. Estánche dicindo que non? Non, quero dicir, a min, de verdad, claro, ahora soltamos todos os tópicos, que Roberto Vidal Bolaño era único e tal, e bueno, é certo, todos somos únicos, pero ele era máis. E eu creo que, por exemplo, si observamos o teatro galego recente, non hai ninguén
que fora capaz de ter a súa mirada particular e logo explicárnosla, porque quizáis todos temos un momento no que sabemos ver algo, agora contalo é moito máis complicado, incluso hai xente que non sabe ver, que tamén lle chega. Pero eu, por exemplo, non vin, bueno, salvo no caso de Rubén Ruibal, que militou, digamos, na Escola Vidal Bolaño e escribiu militando conscientemente, fora deso tampouco vin moitos dramaturgos, nin sei se os ten que haber, por outra parte, porque quizáis tampouco hai que pedirlle eso a xente, pero non vin, sobre todo unha cousa que boto de menos, vou decir outra barbaridade, hai críos, non. Eu o que boto de menos de verdad é un pouco da mala hostia de Roberto Vidal Bolaño, o sea, da mala hostia non que el tuvera mala hostia coa xente, sino esa mala hostia que che fai falta a veces para entender que a vida non é un asunto co que teñas que ser delicado, é dicir, se ela non é delicada contigo, pois tens que intentar devolverlle algo do que che dá, incluso cando é para mal. E por ese lado eu creo que Roberto tiña así mala baba para entender os malos e para marcar as distancias, e a veces encontro que a cultura galega é moi buen rollista. Roberto non era moi buen rollista, eu recordo incluso algunha discusión con él e non era buen rollista conmigo siquera, é dicir, bueno, tiñas que aguantalo e dicirlle, párate aí, espera, ponte a 2 metros de min e seguimos falando. Entón, esa escola desde logo non está triunfando, e iso que os tempos veñen ideais. Hai outro aspecto que mirar cara ao futuro e pensar en que na maioría dos casos a celebración do día do ano en que se lle dedica o Día das Letras Galegas a un personaxe, acaba o ano e é como se pasase unha apisonadora, desaparece. No caso de Vidal Bolaño non sei que se podería facer un pouco para vexo que estades, que hai iniciativas en marcha que pretenden pois guardar a súa memoria, a súa vixencia, non? A súa presencia máis aló da celebración deste ano. A ver, hai unha resaca do Día das Letras que pode con casi todos os autores. Nos, desde a Asociación Roberto Vidal Bolaño, vamos a intentar que non pase, pero eu tamén creo que non sei se para o ano seguinte, para o 2014 me refiro, ou para o 2015, eu creo que tamén vai haber un efecto no que as compañías galegas van ter que buscar máis a Vidal Bolaño. Quizáis agora haxe unha proximidade demasiado inmediata e as compañías pensen, xusto polo sistema teatral que hai en Galicia, no que as compañías traballan moito cos seus autores e os autores teñen compañía, que eu creo que no futuro o ideal e o que vai a pasar, non sei en que medida, é que Vidal Bolaño ten que convertirse nun autor de repertorio galego. É dicir, e as compañías, pois, cada ano unha ou incluso dunha maneira un pouco espontánea, eu creo que teñen que ir a Vidal Bolaño, porque tampouco hai nin tantos autores con esa capacidade. Entón, ao final, quizáis é un proceso máis lento do que parece e un proceso máis lento do que nos quereríamos, pero a mí me parece que se vai dar como un proceso inevitable. E non sei se me están votando aí. Probablemente, pero antes de que te voten de todo, eu creo que debes facer unha mini presentación do libro e convencer a esta xente de que cho merque, sí, porque iso é fundamental. A ver, teño que convenceros para que o mercades. Así que a miña primeira pregunta é: traedes cartos? Non? Verdad que non? Bueno, entón, a idea aquí é un compromiso no que me mete o editor. Era el quen tiña que convencervos, pero como el non quere, vou vos convencer eu. Si queredes achegarvos á figura de Vidal Bolaño dunha sentada, o libro ten a extensión xusta para enterarvos de todo o que hai que saber de maneira imprescindible e sin comervos moito o coco. Quero dicir, tampouco me metín en profundidades a propósito da filosofía, nin da decodificación do teatro, nin da contemporaneidade. O sea, procurei ir ao sitio. Por outra parte, creo que o precio está moi ben. E tamén tendes que pensar que eu teño unha filla en edad preuniversitaria e cos direitos de autor eu esperaba estudiala, porque o mundo ven fodido. Entón, non pensedes só que o fago a favor de causas xustas, sino que o fago tamén por un interés que me parece imprescindible, que é o de educar a unha rapaciña que está na idade. Entón, creo que, ademais de Vidal Bolaño, tendes un motivo serio para gastar vosos cartos. E que a parte está de rebaixa. Oxe.
E ademais dedicaslo. Bueno, a ver como vos portades, tería que decir. 1 millón de gracias por Moi estar ben. aí. Moitas Ás gracias. 6 da tarde vamos presentar a Asociación Vidal Bolaño e as obras completas. Moitas gracias. Hasta ahora,